Imos ver ahora como crear un e-commerce mínimo viable en 10 pasos, ¿vale? Esto ten así como moitos titulares, moitos títulos. Vamos ver, 10 puntos. Vamos pasar de cero a ter algo montado. Eso non quer dicir que nos vayamos a hacer ricos, ni moito menos, e que non quede moitísimas cousas por ver, ¿no? Porque en 45 minutos dá para o que dá. Non nos vamos a hacer ricos. Ahora, mellor 10, 20 eurillos podes gañar. Mañá pola mañá, pero ricos polo momento non. Como máis ou menos, algúns vos coñece, outros non, si que temos aquí niveis un pouco diferentes, vamos a empezar de un nivel máis básico a 10, que van ser as conclusións onde debatamos un pouco. Ainda así, hai algúns puntos por aquí polo medio que me gustaría, sobre todo as persoas que tedes máis experiencia, que me axudades a completar, vale? Es decir, sei que hai xente aquí que ten tendas online, que me axuden a completar, pedireivos un cable, tamén para as vosas opinións, vale? Que sean breves, pero así facemos a cousa moito máis enriquecida. Bueno, 10 puntos. Introducemos o comercio electrónico, vale? Unha vez que saibamos que si, estamos moi convencidos de que todo o mundo compra online, de que xa non existe esa barreira, que había aí tempo, de que, bueno, miramos as estadísticas, todo o mundo gasta moito dinero aí, que ferramentas vamos a utilizar, seguro que spoilers xa sabedes cales, vamos a buscar un nome en internet, vamos a instalar a web, vamos a instalar a tenda online, vamos a configurarla, configuramos tres cousas, que son as tres necesarias para vender, máis non necesitamos para vender. Crearemos un producto, vamos a ver que pasa, que temos que facer para que non nos multen, xa que ganamos 10 euros que non nos metan 80.000 ou 50.000 de multa, como atraemos visitas, isto xa é un pouco divulgativo, e unhas conclusións, vale? Entón, comezamos. Introducimos o comercio electrónico. A ver, isto é moi sinxelo. Eu vin outro día, cando preparaba esta presentación, estes datos que saca o INE, que xa di que máis do 80% merca online. O sea, isto non hai esta barreira, non? Que se, sobre todo, que se vía hai anos, donde, bueno, xente que, ai, esta, non quero meter la tarjeta, non sei que, non? Certas idades. Isto xa cada vez está máis democratizado. Aí non hai ningún tipo de dúbida que está claro que a maior parte da poboación sí compra online. É dicir, sí compra online e, ademais, moita dela recurrentemente. Seguro que a maioría de aquí facémolo e facémolo recurrentemente. Polo tanto, estamos dentro desta porcentaxe. Outro gran punto é que nos chegamos ao mercado, vou dicir un mercado global, pero que non é tan así. É dicir, nos temos unha tenda online, pero non lle vendemos a todo o mundo, non? Vendemos un cliente específico que logo, se queredes, podemos falar disto, vale? Podemos chegar a ese cliente específico, estea donde estea. Naturalmente, temos menores custos operativos, abrir unha tenda online vai ser máis barato sempre que abrir unha tenda física, en principio, vale? Temos unha conexión directa, non temos intermediarios, nos impactamos directamente, conectamos directamente con a nosa audiencia, a escalabilidade é moito maior, incluso depende de nos mesmos, non? Quer dicir, a capacidade que teñamos de atraer, a capacidade que teñamos de aumentar visitas, a capacidade que teñamos de facer que as persoas que nos visitaron unha vez nos volvan a visitar, etcétera, etcétera, e ademais a disponibilidade máxima. Seguro que moitos de nós e moitas de nós compramos fora do horario comercial online, non? Entón dixen, vale, como podemos facer esta charla un pouco máis divertida? Dice, bueno, pois vamos a crear un MVP, vale? Que é un MVP? Vamos a crear un produto mínimo viable. Entón, o fío conductor desta charla vai ser, eu creei un produto e o puxen a vender. De feito, podes comprarlo ahora mismo. Entón, vamos a explicar que fixen e paso por paso, que foi todo o que fun facendo, ata poñelo online, que agora está online, hai un dominio, hai unha tenda montada e vos podedes pagar, se queredes, coa vosa tarxeta e me dades uns poucos diñeiros. Entón, dixen, bueno, vamos a estudar o cliente, claro, obviamente ten que ser algo que eu saiba facer. Entón, dixen, bueno, son emprendedores que queren vender en internet, que ale o seu punto de dor, aquí hai varios, vale, pero un deles é todo o que deixan de gañar por non vender online, porque el al lado si vende yo no, porque la gente va a Amazon e a mí non me compra, e tal e cual. Bueno, e o beneficio é, bueno, vouche ensinar de 0 a 100, vale, de 0 a 100 non é certo, non, de 0 a 15, como podes montar a túa tenda online mínima viable en 10 pasos, vale, entón dixen, decidín crear un ebook. Que me sigue en Twitter, saberá que hai dúas semanas puxen, oye, alguén quere ayudarme a corregir un ebook que creei tal e cual? Bueno, pois eu, grazas ás correccións,
que fixo xente como Manolo, que está aí, moitas grazas, e outros dixen, oye, volo dou gratis e me dades un pouco de feedback, ¿no? E iso era porque dixen, bueno, vou crear este produto para traer aquí esta charla e tal. Entón, que fixen? Bueno, pois creei un e-book, vale? Redacteino e tal e cual, collen un pouco, bueno, uns artigos do meu blog, refixenos e tal, fixen un e-book de 51 páxinas, donde ensinaba un pouco os pasos a dar, vale? E dixen, vale, collen un produto, teño un cliente, teño claro que quero vender online este produto. Entón, unha vez que teño creado o produto, dixen, que ferramentas utilizamos? Bueno, spoiler, vamos utilizar WordPress e vamos utilizar WooCommerce. Vale? Por que? Pois a meetup de WordPress. Entón, non vos vou falar de PrestaShop, nin de Shopify, nin de... No, vamos falar de ferramentas de código aberto, gratuitas e tal. Ademais de que eu penso que son as mellores, non? Para o que nos queremos. Cuns costes operativos baixos e cunha curva de aprendizaxe, bueno, que chegamos todas e todos, ou podemos chegar. Vale. Razóns de por que vamos usar estas ferramentas, máis alá de por que nos gustan e por que traballamos con elas. Bueno, primeiro, WordPress é o xestor de contidos, CMS en inglés, xestor de contidos máis utilizado do mundo, xestor de contidos, bueno, pois unha ferramenta que nos permite subir os nosos textos, subir as nosas fotos, ordenalas, mostralas, etc. É sinxelo de usar ou non? Non? Quen pensa de aquí que WordPress é sinxelo de usar? Quen pensa que non é sinxelo de usar? Bien, quero dicir, por eso poño sinxelo ou non. A mí gustoume moito, e perdonade o inciso, unha charla que se dera unha vez nunha WordCamp que deu Fernando Tellado, que mellor coñecedes da ayuda wp.com, que el dice, a ver, nos dicimos que é moi sinxelo, pois pues, para vender el produto, pero sinxelo non é, non? Entón, bueno, eu sempre digo que ata un punto é relativamente sinxelo, obviamente fácil, es decir, para subir un post de blog pues es fácil, ahora, luego, la curva va así exponencialmente hacia arriba, cada vez va a ser más difícil, ¿no? Entonces, bueno, hasta un punto mínimo puede ser sinxelo, a partir de ahí no. Entonces nos vamos a quedarnos en ese punto, ¿no? Que yo creo que ainda hay todos y todas, sin botar 3.000 horas estudiando esto, somos capaces de hacerlo. Es muy escalable, ¿no? Al final, yo siempre, cuando falo con un cliente, digo, oye, esto es como un Lego, voy colocando pezas. Pode haber unha base, podemos colocar unhas peciñas por aquí e podemos ir colocando pezas ata crear a nosa edificación, o noso castelo. Temos deseños atractivos, adaptables, temos unha gran comunidade como a que temos aquí, non? Grazas a que código aberto e software libre, ambas cousas, sabedes que non son o mesmo. É dicir, nos temos o código, facemos o que nos dé a gana con él. É seguro, vale? É moi seguro o WordPress. Non, eso é que es inseguro. Patraña. Como o 40% das webs do mundo están feitas en WordPress, se fora inseguro, o internet general estaba hackeado. Todo, non? Creo que estamos falando de decenas de millóns de webs. E, bueno, se facemos ben, pues podemos posicionar, vale? E por que WooCommerce? Bueno, xa que temos o WordPress, pues utilizamos a extensión, o plugin que se chama, non? Máis utilizado para facer unha tenda online. WooCommerce é a ferramenta que nos permite coller un WordPress e facer unha tenda online con él. Vale? E de balde tamén, nos instalámolo e listo. Temos unha gran comunidade facendo cousas, personalización e adaptación, tamén, menor que en WordPress, pero tamén, e por defecto trae suficiente para comenzar. Isto me parece o máis importante, por iso digo que vamos a facer a mínima viable, é dicir, nos co que trae, vamos a intentar facelo todo, vamos a intentar non instalar máis cousas, vale? Entón, xa temos produto, xa temos ferramentas, pois agora temos que chamarnos de alguma maneira, non? Entón, dixen, bueno, pues necesitamos un dominio e necesitamos un aloxamento. Dominio, que xa sabedes que o nome que nos temos en internet, o que tecleamos aí no navegador, vale? Seguro que casi todos tedes un dominio por aí, mercado. 1, 2, 3, 10, máis de 10 dominios na vosa conta. Poñemos o nome e le colocamos unha extensión, .com, .org, sabedes que, bueno, antes eran 3 ou 4, 5, 10, ahora hai miles, ahora hai miles de punto, lo que sea, aí podes escoller o que vos dé a gana. Logo, si queres, falamos un pouco de dominios, pero bueno, o noso nome. Ten que ser relevante e simple, para min esa é a clave e nos agora podemos facernos todo o que queiramos, o lío que queiramos. Que si poñemos unha palabra clave, por exemplo, quero vender online, pois podo poñer vende online, ¿no? Ou crea a túa tenda online. Eu unha vez que quería vender tendas online e quería facer publicidade con iso, comprara o dominio que era tenda.online ou tendas.online ou algo así, porque hai un punto online, ¿no? Entonces, logo están todos especulados e non se poden comprar, vale? Pero vos buscades aí o voso nome de dominio, compradelo, 10, 20 euros, o que sexa, e listo, xa temos o nome.
Hosting, aloxamento, servidor, como quedes chamalo, o sitio onde eu subo os meus arquivos para que estén en internet. Eso normalmente vai unido, o que fai o dominio apunta o aloxamento. Vale? Para mí a mellor definición é, eu collo a alguén que ten un PC por aí, a saber donde, en Alemanha, en Francia, en Estados Unidos, onde sexa, alugo xa hai un anaquiño do seu disco duro e meto aí as cousas. Que fai o meu dominio? O meu dominio, o meu nome apunta a ese ordenador, vale? Así de sinxelo. Vos buscades en internet como comprar hosting e veredes que hai cantos resultados de como comprar hosting, cuántos, decenas de millóns, ¿no? Aí hai de todo. Bueno, compramos un que nos guste a nós, eu sempre digo, bueno, ten que ser discos SSD, que teñen casi todos, SSD, como se chama agora? NVE, ¿no? NVE, que son os SSDs máis rápidos todavía. Si teñen soporte, pues mellor, e si teñen un soporte nun idioma coñecido, mellor todavía, e que teñen bo panel de control, pero sobre todo, para unha tenda online mínima viable, que teñen unha cosa que se chama instalador automático de WordPress. Compro hosting e me ven con WordPress, vale? Non teño eu que instalalo tal. De feito, esta presentación asumimos que nos compramos un aloxamento con un WordPress instalado, vale? Que vos vai custar exactamente o mesmo que sin WordPress, o sea que, bueno, dadeslle a un que ponga hosting WordPress e xa vos trae un WordPress instalado, vale? Entón digo, vale, pues venga, vamos a poñernos aí a, como ese gato, que parece que está un pouco esquizofrénico, a tal. Entón eu collín, decidín comprar vendeonline.pro, vale? Decidín comprar este dominio. Entrades aí e funciona, vale? Entón, se vos quixerades, vale? Hai un montón de vídeos, por certo, que, entón, para montar ben isto, hai que velo en vídeo. Pero son vídeos curtos, de 20 segundos, ou así. Se eu vou a página do noso magnífico patrocinador, por exemplo, digo, vale, se alguén non comprou un dominio, así se compra un dominio. Chegades a unha página de calquera e poñedes aí, pone vendo online aí, e aquí mirade, bueno, temos un montón de aí de extensións, non? Bueno, collemos bike, aí, collemos a que queiramos, dos que hai aí, da igual, o sea, realmente, honestamente, nos dá absolutamente igual para este exemplo. Se tedes un negocio, comprad un dominio relevante. Vale, pues, si es, podes comprar un dominio territorial, ou podes comprar un dominio xenérico. Pero, bueno, aí, vendoonline.shop, le doi aí a confirmar pedido, e está cargando, supoño, vale, que facemos agora? Ahora le dixemos o aloxamento, o hosting, que sempre é un pouco máis caro que o dominio, vale? Damoslle a cual, al que nos apetecía aí, al uno que nos permita tener unha tienda, e aquí, como podedes ver, podemos instalarlle WordPress. Isto fano casi todos os proveedores, vale? Nos permiten facer iso. Saco a tarxeta, 52 euros o ano, pago e xa está. Xa teño o meu dominio, o meu hosting e o meu WordPress instalado. Fácil e para toda a familia. Ben, xa o temos, instalamos a web. Como está WordPress instalado por defecto, pois isto é o que vemos, vale? Eu comprei o meu dominio e realmente, unha vez que o compro, como ven WordPress instalado por defecto, eu vexo isto. Isto é como se ve WordPress ahora mismo se o comprades, vale? Se comprades un hosting con WordPress, vedes isto. Que é isto? La pinta que tiene WordPress ahora mismo, en 2023, vale? Entramos a parte de administración e tal cual. Isto é o que vedes, vale? Está grabado a primeira vez que entrei en WordPress, no WordPress. Bueno, pois isto é o que hai. O mellor alguén está perdido xa aquí porque nunca viu isto por dentro, pero non se preocupe porque isto está instalado por defecto. Eu non instalei nada ainda. Paguei 50 euros e comprei, vale? Comprei o rollo, pero nada máis. Polo tanto, vale, pois xa temos o noso producto, temos o noso nome de dominio, temos o noso aloxamento comprado, non depende de nós, depende a quen o compremos. Tamén vos podes montar un en casa, se sodes moi pros, non vos lo recomendo para esta tenda online mínima viable, e instalamos WordPress por defecto, vale? A ver, esta parte, que non aparei, pero esta parte... non sei se isto é... Ah, vale, non, era no anterior vídeo. Digo, a parte onde se selecciona WordPress é importante. Onde selecciono que este instalado WordPress, vale? Por que? Porque senón isto non ten sentido, senón vos teres que instalado manualmente. Podes instalar manualmente sin ningún problema, buscades un tutorial e instaládelo. Pero o importante é collelo instalado xa. Vale? Se non, pois hai moitas maneiras de instalalo. Podemos falalo, se queredes, despois, que maneiras temos. Ben, ata o punto 5, todo claro, non? Ningún problema. Alguna dúbida? Non existen dúbidas. Temos un produto, estudamos o cliente, creamos o produto,
produto mínimo viable, evidentemente, ¿no? En este caso, ebook, pues podes, no, mellor tardes 2 días en facelo. Comprei o meu dominio, que pensei aí un rato como sería, comprei o hosting, tiña WordPress instalado. Vale, a partir de aquí sí que empeza un pouco a pequena curva de subida, porque temos que instalar a Tendo Online. Tendo Online non ven por defecto. WordPress ten moitas cosas por defecto, pero a Tendo Online non atrae por defecto. Entón temos que instalala, vale? Xa dixemos que instalamos WooCommerce e dixemos que un plugin, unha extensión, vale? As extensións en WordPress chamanse plugins extras que nos lle poñemos que fan funcións que WordPress non fai por defecto. WordPress fai moitas cousas por defecto, pero non todas, evidentemente. Pois unha tenda online non a fai por defecto, un antivirus non a fai por defecto, un formulario de contacto non o fai por defecto. Instalamos plugins, códigos que fan outra xente que funcione, vale? WordPress, WooCommerce, que como se chama a instalación de tendas online para WordPress, é unha das extensións, un dos plugins máis utilizados de todos, vale? Aquí pon que ten máis de 5 millóns de instalacións activas, pero porque non contabiliza máis. O WordPress oficialmente contabiliza, pone máis de 5 millóns, non sabemos se son 5, 10, 15, pero que si sabemos é que ten 250 millóns de descargas. Eso vino eu cando preparei a presentación, haberá 2 días, o mellor, hoxe ten 251 millóns, vale? E podemos facer auténticas maravillas. E logo combínase moi ben con outras extensións. Imaginade todo o que lle podemos poñer unha tenda online, pues combina como un puzzle, vale? Esta é a pinta que ten o plugin cando vamos a instalar, vale? Que veremos agora. Nome, un botón de instalar, tiña a actualización dai 12 horas, cando se caía a captura de pantalla, máis de 5 millóns de accións activas, e, bueno, como podes ver, está bastante ben puntuado, vale? Evidentemente. Non podía ser de outra maneira. Como instalamos? Pois, é sinxelo, vale, realmente. O que vamos a ir guiando o tema. Primeiro vimos onde pon plugins, e damos onde pon engadir novo, vale? Aquí podemos engadir moitos plugins, a clave é darlle un buscador de plugins e escribir o que nos queremos instalar. Escribimos o que nos queremos instalar, aparecen 1036 plugins que teñen como palabra clave WooCommerce, pero nunca hai fallo porque sempre o máis relevante vai estar o primeiro. Escribimos WooCommerce e vai estar aquí sempre, vale? Igual que se escribimos, pues non sei que dicirvos, formulario de o contact form, que é o formulario de contacto form 7, que é o plugin de formularios de contacto máis importante, vai estar sempre aquí de primeiro. Instalase como en, non sei, 5 segundos, vale? E unha vez damos de activar. Unha vez que damos a activar, vamos ver isto. Entón, isto son unha serie de configuracións iniciais que nos dá WooCommerce. Aquí simplemente pues, poñemos datos de contacto da tenda, pregúntanos se queremos enviar datos anónimos para axudar a mellorar WooCommerce, que tipo de produtos vamos vender, nos preguntaba, aquí neste caso son físicos, se son produtos físicos, se son descargas, etc. Vou parar un momento o vídeo. O que marquedes por aquí non é relevante para o que querades vender, vale? É dicir, vou dar un para atrás, porque isto se estaba acelerando. Aquí. Aquí, bueno, son os datos postais, xa o dixemos. Aquí. Que puña. En que sector opera la tía? Ei, está me troleando isto, eh? É porque Windows, seguro. A ver, nos dice, queremos mandar datos anónimos para axudar? Sí. Veña, aquí. Nos di, en que sector opera a tenda? Elixe calquera, moda, salud, electrónica, e a mí que? A mí que? Eu marco fogar mobles e vendo e-book, eh? Non vos preocupéis, pois estas cousas son temas estadísticos. Non nos fai falla. Ou marcades outros e o carallo, eh? Que non vos... Ei, no. Que non vos raya a cabeza estes temas, eh? Vale, seguinte, biche de esquera, en que sector opera, e aquí é, que tipos de produtos, si nos di, produto físico, descargas, suscripcións, membresía, reservas, lotes, non sei que, e un prezo aquí. Isto sí que é interesante sabelo. Primeiro, o que marquemos aquí dá absolutamente igual a respecto do que vendamos. Eu marco aquí o que sexa e logo vendo o que me dá a gana, vale? Cando vexades aquí uns prezos, o que vos están intentando vender son plugins de pago. Polo tanto, se vos marcades calquera destas cousas, vos van intentar vender un plugin para facer suscripcións ou membresías ou reservas que vale isto o mes. Eu nunca, nunca, en que vos facades membresías, suscripcións, vos recomendaría marcalo aquí. Por qué? Porque vos tedes a
soberanía de poder elixir o plugin que vos dé a gana no momento que queirades, vale? Polo tanto, non temos por que estar atados ao que él nos recomenda. Se eu dou aquí, pois podo ver información, vale? Recomendación, marcado que vos dé a gana, e logo a maiores xa veredes se vos quede suscripcións, membresías, que son cosas así, que evidentemente moito máis avanzadas, vale? E xa compraremos o plugin ese concretamente onde nos apeteza. E a persona que nos apeteza, que hai moitos programadores que o fan, que non ten por que ser o que nos manda o e-commerce, vale? Creo que vai ser a única vez que para os vídeos, pero isto é importante, vale? Por que? Porque se é a primeira vez que o estamos facendo, pues nos vai levar a engano. Marcamos o que nos dá a gana. Eu vou ser tal, vou marcar descargas, porque vou descargar un e-book, non? Doulle a continuar. Vale. Aquí, cantos produtos mostrar? O que vos queirades, poñedes. E me dai absolutamente igual. Bien, seu, aquí, importante isto tamén. Xa estamos a final de todo, isto xa o final da configuración inicial. E aquí, se vos fixades, está marcado isto que pon engade características de negocio recomendadas para o meu sitio. A mí me parece unha cerdada o que está facendo o e-commerce, porque o e-commerce está intentando instalar plugins sin ti sabelo. Se eu lle dou a esta flechinha de aquí... Joder, isto me está troleando duro, eh? Isto me pasa por parar o vídeo. Son de prestación. Fixadevos. Se eu lle dou a esa flecha de aquí e podo desplegar... Fixadevos que me está intentando instalar todo isto que hai por aquí. Vale? Está intentando instalar. Por qué? Porque serán plugins que teñen acordos entre eles, entón, se tú me instalas, yo te instalo. Intenta instalar Jetpack, WooCommerce Payments, MailPoet... Bueno, eu diría, todo que nos pide, que nos deixa, que nos di, oye, instálalo, xa decidirei eu cando instalar. E en este caso, a ver, máis alá da broma, obviamente, Jetpack fai ben as súas cosas para o que fai, WooCommerce Payments tamén, MailPoet tamén, pero deixame a mí instalar o que me apetece. E eu quero facer unha tenda mínima viable. Non quero enviar newsletter, ni quero poñer Jetpack, ni nada. Polo tanto, vou deshabilitar todos os plugins, estos que aquí, vale? E eu vos recomendaría que fixerades isto. Para que? Para ter unha instalación básica, limpa, sin nada. E logo xa empezo. Vale, denlle acabar e acabei. Xa está. Aquí, isto basicamente tipo documentación, axuda, consellos, pero xa está, xa acabei. Fixadevos unha cousa. Ahora, no menú lateral de WordPress, aparecen todas estas opcións novas. Todas estas opcións novas aparecen porque instalei WooCommerce. Vale? Son as opcións da tenda online. WooCommerce con todas as súas configuracións, cos pedidos, os produtos metémoslos desde aquí, análise, para ver as ventas que teño. E aquí en marketing está un pouco en construcción esa pestaña e ahora mismo solo vale para os cupóns de desconto. Vale? Por que tiene cupóns tamén en el menú de WooCommerce? Aquí. Los cupones están en marketing. Por que o pon iso aí? Pois hai dúas opcións. Ou porque está mal traducido, que pode ser, ou porque ás veces pons... Eu sei que cando estaban facendo a migración e o pasaron de aquí para aquí, aparecía en ambos sitios. Sorpréndeme porque isto fixe non hai uns días, polo tanto... Ha habido unha actualización, hace pouco visto la lista de cupons utilizados. Eu sei que antes aparecía por duplicado, pero bueno, antes, unha vez como ver, non tiña que estar en marketing, sí. A ver, isto concretamente está en localhost, non podemos entrar para miralo, pero logo miramos en vendeonline.pro a ver como está. Vale, eu instalei WooCommerce e me aparecen estas 4 opcións aí, vale? Por instalar WooCommerce. Xa vichedes que a instalación é sinxela. Hai unha cosa que hai que ter en conta, e é que unha vez instalado WooCommerce, créanse unhas páxinas especiais, vale? As páxinas especiais son estas. Creamos a páxina da tenda, a páxina do carriño, a páxina de finalizar compra e a páxina da miña conta, da conta do usuario. Estas creanse automáticamente ao instalar WooCommerce. Son páxinas especiais, fan unha funcionalidade, ¿no? Basicamente. Quero dicir, pues, basicamente, o nome que teñen. É dicir, este é o checkout, onde eu meto as informacións de pago, o carriño, onde vou almacenando todo o que vou metendo para comprar, a tenda, que é onde aparece a lista de produtos que eu teño, e a páxina da miña conta, se eu permito en WordPress que haxa contas do usuario, pois se cargarían, cada vez que unha persona entra na súa conta do usuario, vería o que hai nesta páxina. Vale? Estas páxinas se crean automáticamente cando eu remato o configurador que acabamos de ver de WooCommerce. Polo tanto,
Recomendo-vos instalar o plugin, como vimos, acabar a configuración inicial poñendo calquer dato e se me crean estas páxinas, vale? Xa non as teño que facer eu, xa se crean elas. Ata aquí ben, no? Ben, configuramos a tenda online. Non sei canto tempo me queda. Canto tempo me queda? Vamos ver por aquí. 18, correcto. Vamos ben, vamos ben. Configuramos a tenda online. Entón, que tres puntos básicos temos que configurar para vender? Por menos este é o meu criterio, vale? O mellor o vosso non é o mesmo. Pero para min, os tres puntos básicos son como pagar, como enviar e como declarar os impostos, vale? Para min, esos tres puntos son os necesarios que eu teño que configurar para vender. Porque o resto de cousas xa non as dá o e-commerce por sí. É dicir, o e-commerce xa nos dá a capacidade de ter un stock, o e-commerce xa nos dá a capacidade de subir produto, o e-commerce por defecto e sin máis configuración, sin ningún cambio, xa me dá a posibilidade de ter categorías de produto distinta, pois teño camisetas, teño calcetins, teño pantalóns, vale? O e-commerce por defecto xa nos dá a posibilidade de ter galerías de imaxes do produto, si todo eso xa non lo dá, non temos que facer nada. Pero para poder vender esos produtos temos que, por lo menos no meu criterio, a ver, os impostos, podemos ter estes dous, no, pero nos vamos a ir ao legal, entón, esos tres puntos. A ver, que corta mucho. Corta. No, no, pero... A ver, que corta mucho. Estamos de acordo, no? Pagos, envíos e impostos. As configuracións son moito máis, non sin instalar nada podemos facer moitas máis configuracións que estas. Envío de emails a clientes, contas de usuario, como tratar o stock, o tema dos cupóns que comentábamos antes, incluso como ver a moneda, como mostrar certas configuracións, pero bueno, os básicos, tendo online mínima viable, pagos, envíos, impostos, vale? E todo logo que queda facer, incluso se pode facer con plugins, pero solo dixemos que por ahora estamos con WooCommerce só, así que vamos a centrarnos nesas tres configuracións. Primeiro que temos que decidir é que pasarelas de pago, non vamos, pagos, envíos, impostos. Que pasarelas de pago vamos a aceptar, vale? Entón, aquí eu sempre fago dúas diferenciacións, que son os tipos de pago manual e os automáticos. Manual é que eu teño que ir mirar se me pagaron e automático é que me di se me pagaron. É dicir, eu non teño que ir a mirar a miña conta, non? Se alguén me pagou ou non, xa me chegou a notificación. Aquí hai como moito donde elixir. Entón, eu poño aquí unha serie de logotipos, de exemplos, non? De pagos que eu podo aceptar. Isto supónse que é súa transferencia bancaria, vale? No. Puxen transferencia bancaria en Google e atopei eso. PayPal, para quen o use. Hai alguén que lle guste? Non, que non lle guste. Hai alguén que lle guste PayPal aquí? Manos arriba. 3, 4, sí. Hai alguén que non lle guste PayPal? Mayoría, pero por pouco, vale? 5-4. Ben, podemos utilizar PayPal ou non? A mí non me gusta por temas comisións, e por temas disputas e demais, pero bueno, hai clientes que lles gusta comprar, pues, perdón, hai persoas que lles gusta, que vos gusta, ou que lles gusta comprar en PayPal, e clientes que lles gusta utilizar PayPal. Podemos poñer PayPal. Podemos poñer Redsys. Redsys é como funciona o protocolo da maior parte dos bancos de España, vale? Vamos á banca e pedimos un TPU virtual, un datáfono virtual, e nos vai dicir Redsys, vale? E Santander tamén, e BBV e tal. Non todos os bancos van por Redsys, pero a maioría sí van por Redsys. Por exemplo, a Caixa non vai por Redsys, non vai por Redsys, vale? Vai por outras cousas. Pero a maior parte van por Redsys. É un protocolo como calquera outro. E Bizum tamén, polo tanto, bueno, ya que vamos á banca, digo, oye, deme usted, a banca no, que van a liquidar el Depor. Vamos á Caixa Rural, onte houve crise, ¿no? Xa o sabemos todos aí, estivemos todos a las 2 de la mañana aí, aupando a Rubén de la Barrera. Bueno, vamos á banco, á Caixa Rural, onde queramos, a ver que nos dan e que nos activen el Bizum, eu podo poñer, acepto tarxetas, acepto Bizums, ¿no? Por aí. Falo da banca, pues, porque é o que coñecemos todos. Podemos ter isto, podemos ter Stripe. Stripe é un capturador de pagos online, vale? Que te collo dinero a tarxeta e envío a túa conta bancaria. Como Stripe hai máis. Stripe, non sei, supoño que é o máis famoso, non? Utilizo e moita outra xente utiliza. Hai máis como Stripe, vale? Faz túa conta en Stripe, captura o pago da tarxeta e envío a túa conta bancaria. Isto é a transferencia. Aquí podemos configurar un pouco como queiramos, vale? Entón,
Eu para o meu exemplo utilicei Stripe. De feito, na, en vendaonline.pro está instalado Stripe, vale? Non tes pago mensual, as comisións son X e, bueno, pagas por venta. En Redsys, o que consigades negociar co banco. Normalmente as comisións por venta son máis baratas, pero hai algúns que te obrigan a pagar un X mensual. Conste que teño que dicir que precisamente cando estaba facendo esta semana falaba con a clienta e foi á banca e lle deron un TPV virtual sin pago mensual, con as condicións moi ventaxosas, así que, bueno, podedes probar, e se non, pues PayPal, a vosa conta de PayPal, sin fallo. Se queres transferencia, pues, manual, tedes que mirar, non? Se vos chega ou non vos chega o diñeiro. E el Corte Inglés te encontra reembolso ainda, por exemplo, nos atendo online, o que vos queirades, vale? Cal vos gusta máis, os que tedes tendo online? PayPal, Redsys, Stripe, outros, utilizades outras cousas que non sexan esas? A mí Stripe. Para cobrar Stripe, sí. Lo que pasa es que yo me quiero cambiar a Redsys por Bizum, porque hay mucha gente que pide... O sea, yo estoy perdiendo ventas seguro porque no tengo Bizum. Y claro, Bizum es Redsys. ¿Y no se pueden poner, las dos, pero sí? Pueden se poner las dos. Pero después, la verdad que pasa en todos los bancos. O sea, tienes algo que quieres. Sí. Además, Stripe tiene un problema relativo, pero es un problema que no cumple con la normativa europea de SCA, porque entonces el cobro dentro de tu... del banco, el servicio cuando hacéis un pago, te envía a la pasarela de Redsys y tú haces el pago en Redsys. Stripe lo haces tú, pero claro, no estamos cumpliendo la normativa. Si hay una reclamación, el seguro no lo cubriría, bueno, si es algo que no me preocupa demasiado, porque hay pocas reclamaciones, pero bueno, ya de ponerme de pago con el Redsys. Lo que pasa es que estamos negociando, porque el BBV creo que cobra 20 o 25 euros al mes y... Ah, que cobra menos, pero como liquida el depósito, lo que saca de ese dinero. Correcto. Yo no sé qué banco iré, pero mi socio es el que lo está mirando, pero hay que cambiar, porque es que el Bizum lo pide. Sí. Hoy me preguntaban si se puede pagar contra el consumidor. Bueno, correcto. Me preguntan, y hay mucha gente, hay algunos que todavía tienen miedo a pagar. É certo, sí, quizás non 80% que vimos antes, 20, 19 que queda, ainda hai esa reticencia que se vai ano a ano, non? Quitando. O tema de Redsys, o tema de que en BBV cobren, tú dicías que logo en a banca non, quitaron, eu xa digo, teña clienta que me dixo esta semana, que ela dixonlle que sin fallo. Por, comisión pequena por venta, pero sin tal. O sea, Stripe para mí es una plataforma súper simple de que no tienes que hablar con nadie, que la instalas en un día y es fácil de configurar, muy simple, pero claro, tienes que tener cuidado también de si tienes algún producto que pueda llevar a disputas, pues, puedes perder bastante dinero, sí. Pero facilidad, para mí Stripe, más fácil de todos. Pero empieza a cambiar. Aquí eu estou de acordo co que comenta Dani. O tema de Bizum é interesante, vai con, xa comentamos con Redsys, vale? Entón aí dependemos, pois... Final, Bizum é unha cosa que teñen o acordo dos bancos de España e temos que ir por aquí. Logo, Stripe ten unha cousa interesante, como yo nos pode interesar poñer na nosa tenda, é que podemos activar de que haxa aí o botón de Google Pay ou Apple Pay, entón dasle o botón e xa che fai o cargo automático, non hai que poñer ningún número, non? Este botón de pagar con Google, pagar con Apple. Bueno, pois eso, por exemplo, Stripe fai, non? Podemos ter dous instalados? Sí. O que non teria, creo, moito sentido sería ter Redsys e Stripe a vez. Cire, eu creo que se teño Redsys vou todo con Redsys, tarxeta tamén, non? Pero sí que hai xente, por exemplo, que ten PayPal e Redsys. Vale? Por qué? Porque PayPal tamén te xestiona tarxetas si queremos, pero mellor teñen tarxetas por Redsys e pagar con PayPal, desde a conta de PayPal, a través de PayPal, vale? Isto sí que o teño visto, eu teño algún tenda, mantemento de tendas que teñen estas dúas cousas. Tiñan primeiro estas dúas e ora teñen estas dúas, vale? Mentre sean complementarios, non hai ningún problema. No exemplo, como vos dixen, eu instalei Stripe, vale? Entón, como se instalaría Stripe? Bueno, primeiro teño que ir a stripe.com e crearme unha conta. Rexístrome, vale? Estamos en Stripe, co vosso email, vamos pedir unha serie de informacións, pues, nome, non sei que, non sei cuánto, se si queres aceptar cobros, vamos pedir o DNI, e DNI significa foto del DNI, vale?
y tal, para verificar a identidade. Pero bueno, estamos falando de diñeiro, entón entendo que eso farémolo. Unha vez que me creei unha conta en Stripe, vale, e verifiquei a conta, fixen a doble verificación co móvil, vale, envían un SMS al móvil, todas estas cousas, vale? Pois veño aquí, ei, perdón, que me pasei de vídeo. Claro, claro, vamos a ver, creíme a conta en Stripe, ¿no? Entón, para aceptar Stripe, teño que instalar un plugin, ¿vale? Stripe, por defecto, ni Stripe, ni Redsys, ni PayPal, por defecto podo instalalo, ¿vale? Non podo. Calquera pasarela externa, teño que instalar algo novo. Por lo tanto, igual que antes, plugins novo, y aquí, si quisiera instalar Stripe, busco Stripe, si quiero instalar PayPal, busco PayPal, si quiero instalar Redsys, busco Redsys. Vale. Bueno. Eu con os vídeos facíame moi tal, pero vexo que é máis difícil do que parece xestionar isto. Bueno, doulle a engadir nova e escribo Stripe. Xa digo, PayPal, escribo PayPal, Redsys, escribo Redsys, van a aparecer moitos, pero eu, que son moi masoca, escollo oficial de WooCommerce, que ainda que está mal puntuado, pois bueno, nunca me fallou, sinceramente. Entón, vedes que hai máis, vale? Por aquí hai un máis puntuado, outro, bueno, eu instalei o primeiro. Instalo e activo. E listo, vale? Unha vez que instalo e activo o plugin, podo utilizar Stripe na miña configuración. Entón, para acabar a parte de pagos, como xestiono os pagos? Pois para xestionar os pagos, véñome a WooCommerce, esta opción que se nos creou antes, WooCommerce, configuración, desde aquí se configura todo, WooCommerce, configuración, configurarse todo, parte de arriba, pagos, y como ves hay un porrón, ¿por qué? Por todo este porrón que pon Stripe aparecen porque instalé o plugin, ¿vale? Pero a nos nos interesa o que se chame solo Stripe. Entro nel, y ahí básicamente, ¿qué me está diciendo? Pon las claves de Stripe. As claves de Stripe, tería que ir a miña conta de Stripe, coller as claves que me dá a miña conta de Stripe y poñelas aquí. ¿Vale? Y si todo fue bien, solo hay un paso difícil que hay que conectar ahí el webhook este, que es una especie de conexión que sirve para las notificaciones entre la web y la cuenta de Stripe. ¿Vale? O resto, damos aquí a pon enter add con keys, ping, aparece clave pública y clave privada, o clave pública y clave secreta, me parece que es, pública y secreta, pegamos ambas, collamos a conta de Stripe, pegámoslas aquí e listo. A clave secreta de Stripe, por certo, solo se pode ver unha vez. Dalle ver e logo non a podes volver ver. Por lo tanto, apuntade en algún sitio, porque se vos quedades sin ela, tens que crear outra. Vale? Imaginade que tedes tres tendas con Stripe, con a mesma conta de Stripe. Pois, se vos excedes dunha clave privada nunha, tedes que reseteala e non, vale? E non a volves poder poñer. E unha vez que garde cambios, xa podería aceptar pagos con Stripe. Con PayPal, pois ten outra cousa diferente, pero parecida. PayPal ten unhas claves API que temos que traer e temos que facer unhas configuracións en PayPal, vale? Tamén a páxina de retorno e non sei que, vale? E en Redsys, pois en vez de ser unha conta online, o voso banco vos ten que dar o número de terminal, o número de comercio, e unha clave que hai que poñer aí, 256SHA, me parece que é algo así, pois eso damos un papel, basicamente, con esas claves e as poñemos aquí. Os bancos vamos pedir que fagades pagos de prova, vale? Entón, se todo vai ben, pois vos autorizarán utilizar. Esta é a parte máis difícil de toda a tenda que estamos vendo, vale? Entendo que, e se entenderá, non? Que a parte máis difícil, estamos falando do dinheiro, das transaccións, pero bueno, unha vez que escollamos que utilizar, pois é seguir os pasos para instalarlo. Ben, temos pagos listos, envíos. Bueno, é no caso do meu e-book, já me lo ventilo, non hai envío, non? Pero bueno, falamos de que, evidentemente, as tendas online teñen stock e teñen envío, moitas delas, non? Entón, aquí, de novo, podemos escoller moitas maneiras. Correos, empresas de paquetería, non me pagan, puxen as dúas máis famosas aí. E nefastas, como seguro que sabedes. Como todas, ao final, como todas. Pero bueno, podíamos poner DHL, signos, todo un montón aquí de cousas. Entón, quer escoller?
Pues tampoco, isto é como os pagos. Hai algunhas mellores para unhas cousas e outras mellores para outras. Se eu vendera unha cousa unha vez cada semana e tal, pois sinceramente collía correos. Vendo unha cousa cada semana, collo, vou á oficina de correos e envío. Se tes un fluxo máis masivo, pois aquí supoño que xa será momento de ver Correos Express ou empresas de paquetería con acordos comerciais, vale? Entón, un pouco como parte dos envíos, xente que te destenda, que opinades, que podes aportar deste tema? Isto gústame para ver así, que entre todos fagamos a opinión. Como el que envía es mi socio aquí de almacén, yo aquí no, deste tema me libro. Utilizamos de, o sea, que utilizan DHL y MRV, y bueno, no, lo que no puedo hacer es, porque antes también hay dropshipping, que lo envía al fabricante. Entonces, no sé, yo este tema, por suerte, no tengo, porque claro, la manipulación y el envío, ahora que son un desastre, que no entregan, que si no al teléfono no llaman, no dejan aviso, entonces me llama, claro, a mí me contacta el cliente final, claro. que hace 3 días, que ha estado en casa, pero no tenía teléfono, un desastre, pero todas. Entonces no, correcto. No puedo aportar nada, no sé. ¿Alguien más? Lle guste e tal. Eu, honestamente, teño feito tendas que van con corros pero teñen poucas ventas, persoas que van con Seur, hai un plugin de Seur que non fa, quero dicir, Seur mal, quen fixo o plugin moi ben, vale, que é un grande desto de facer plugins de WordPress, pero, bueno, o envío como é, teño unha tenda agora que vai sair que teñen GLS, que tamén teñen un plugin aí e tal. Hai unha plataforma tamén que se chama SendCloud, puedes acceder a varios, como decir, varias empresas de paquetería. El problema es que cobran al mes, o las tarifas son más caras que cerrar tú mismo, por ejemplo, con una de estas empresas. Pero bueno, Packlink también. ¿Cómo? Packlink también, sí. Yo lo instalé para un cliente y estaba contento. Esas opcións que din eles o que fan é que podes elixir os envíos pola empresa X, vale? Pero bueno, teñen os envíos máis caros. Sí, pero hai que, si tú, neste caso nada, porque é descarga, pero se hai que enviar o producto físico, Península. Se alguén quere montar unha tienda online, Península, porque lo que é Islas, ya, o Ceuta de Melilla, se multiplican las tarifas. Sí. É o máis difícil, quizáis a nivel económico, configuración non. Configuración o máis difícil é os pagos. Vale, sí. Pero digamos que creo que o máis difícil a nivel conceptual é o de pagos, porque necesitamos outras plataformas externas. E neste caso pode ser tedioso, porque tens que dicir, bueno, pois tal, isto cuesta tanto a tal sitio, ou por pesos, non? Dicir, bueno, pois hasta 2 kilos, 5 euros, de 2 kilos a 3 kilos, 7 euros, para iso necesitas outro plugin, vale? E a partir de cuánto envías? O sea, a partir de que cantidad se envió en o Twitter? Tamén. Esa é a parte de mi importante. 45 minutos, Pásase rápido. Veña, vamos a darlle tal. Este tema dos envíos ten o seu intríngulis. Creo que non é tanto dificultade técnica como planificación e tema tedioso. É dicir, pois primeiro, hai que comprobar cal nos encaixa mellor, que ofertas hai, cal envía mellor. E a partir dai, pois hai que decidirse. Pero bueno, como todo, probo 6 meses e senón, pois me cambio. Tampouco aquí, por sorte, temos capacidade de pivotar. Eu, honestamente, se temos moi poucos envíos, eu apostaría por ir a enviálos un día a semana a Correos, e fuera. Correos, os prezos son públicos, se vais ao PDF de prezos e se ponen na tenda. O resto, normalmente son acordos comerciais, hai comerciais das diferentes, sobre todo se tens moitos envíos, pois ver, que te pasen un día, semana ou dous a recoller os paquetes, que se envíen, canto custa por peso, peso importante, o volume, como comentábamos, etc. Se tens que enviar, pois imaginade, eu fixe unha tenda que enviaba carne, entón van con Seur frío, entón vai un camión refrigerado, ata ali unha vez a semana, entón eles teñen acordos comerciais con Seur. Seur le dice, vale, isto vale tanto dinero. Bueno, pois eu collo e poño na tenda ese acordo comercial, vale?
Neste caso, bueno, vou vos mostrar, obviamente non configurei nada porque fixe un ebook, ¿no? Pero si, por exemplo, enviades por correos, como por exemplo poderíades poñer os prezos, WooCommerce configuración sempre para configuracións, veña onde pon envío, non hai nada, non hai envíos configurados, e isto funciona por zonas. Que significa zona? Eu teño que poñer que sitio xeográfico envío. Por exemplo, imaginades que vou enviar a solo a Coruña. Poñolle aí a Coruña, España, e aquí lle digo, pois por exemplo, un prezo fixo, vale? 3 euros. Entón, toda persona que quixera, ou 3,50, puxen, toda persona que quixera comprar na miña tenda, ahora mismo solo podería facelo para a Coruña, porque é a única zona que teño configurada, e custaría 3,50 euros, vale, ese prezo fixo. Se eu quixera poñer máis zonas, pues teria que ir engadindo por aquí provincias, estados, da Unión Europea ou do mundo, do que nos queramos, vale? Como ben se comentaba antes, creo que hai que ter cuidado onde se envía, e creo que é mellor ser conservador neste caso e non demasiado audaz. Non vai a ser que poña aquí a saber envíos a donde. Supoño que todos que facemos webs, vale, xa pasamos de punto, collimos tendas que tiñan envíos a todo o mundo configurados, stocks infinitos, envíos infinitos. Eu sempre me fai moita gracia cando vexo unha tenda e vou un produto e poño 9999999999 e hai un stock infinito e non pone 9 millóns, non? E pone aí o checkout, non sei, 250 millóns de euros. Oye, comprar, onde lo envío? Burkina Faso, vale todo ali, non? Xa que ter en conta, vale? Entón aquí configuramos, se non configuro ninguna zona, non se envía a ningún sitio. O que está moi ben, porque realmente está restringido, na práctica está restringido. Teño que ser eu quen proactivamente poña os sitios, vale? Entón, bueno, o que nos quedamos. O normal, aquí, pois, sempre España peninsular adoita ter máis ou menos un prezo X, o mellor Portugal cambia un pouco, se envío a Baleares, Ceuta, Melilla, Canarias, cambia un pouco, a Francia cambia, bueno, aquí podo ir cambiando, vale? Vamos rápido. Impostos. Taxa impositiva concreta. 21, 10, 4, 0%. Teño que poñerlle, vale? Canto é cada imposto. E aquí neste caso, o único, creo que a única clave é saber, un, que imposto vai levar o producto, o IBU 21%, por exemplo. Neste caso, normalmente, cando vendemos cosas así, serán o 21%, vendemos libros, libros que é o 10, ¿no? Me parece, o 4, 4%, si alimentación 4-10, bueno, o que sexa, e ao mellor hai algún que vende a 0%, probablemente a España no, pero hai outros sitios, vale, que é o que pon aquí, que os impostos difiren xeográficamente, isto é importante. Vale? Isto é importante, se queremos facelo ben, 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 todo automático, para que logo as facturas queden ben na tenda, podemos poñer impostos diferentes dependendo de onde vendamos, vale? Pregunta, isto se configura dentro de, o sea, el apartado de los proveedores de envío, ou a nivel de producto? A nivel, eu configuro, ahora vemos, a nivel xeral, que tipos de impostos hai, é dicir, eu podo dicir, vale, a miña tenda ten imposto do 21, imposto do 10, imposto do 4, e eu en cada producto teño que indicar que tipo impositivo se lle pon a cada producto. Vale. O normal é que haxa un imposto por defecto, chamado estándar, que eso é ser pues, o mayoritario da web. E logo, se hai algún produto concreto que teña menos, indico yo manualmente. Vale. Os impostos, primeiro, hai que activalos, porque por defecto non veñan a... Que pasou co meu rato? Ah, que teño dous ratos. Por defecto, os impostos non veñan activados, vale? Polo tanto, hai que vir a WooCommerce, configuración... Aquí abaixo, en xeral, hai que activar isto. Activar taxas de impostos e cálculos. Damos a agardar e aparece esta nova pestaña, imposto. E aquí, o que fago é, primeiro, se vou meter con impostos ou sin impostos incluídos os prezos. É dicir, se meto o neto ou meto o neto máis o 21%. Aquí as clases de impostos que vou ter. Pois, por exemplo, taxa do 4%, taxa do 10%, taxa 0%. Como mostro os prezos na tenda? Eu sempre os mostro con IVA incluído, para cliente final. E aquí arriba podo ir configurando cada unha das tarifas que teño. Por exemplo, a tarifa estándar, que é o 21% para nós, teño que ir fila a fila poñendo os códigos dos sitios onde vou vender,
qué tipo de impuesto se lle aplica. Ejemplo, España, código provincia, cualquier provincia, 21%, ¿no? Y ahora, una vez que todas las provincias tienen el 21%, ¿qué hago? Meto las excepciones. Ceuta, 0%, Melilla, 0%, si vendo desde aquí a Tenerife y a Gran Canaria, 0% también, ¿vale? Pues así faría, bueno, aquí no, aquí tiene que ser ES, si son capaces de escribirlo, ¿vale? Y entonces, ¿qué hago con esto? Pues yo estoy diciendo que para toda España se configura un impuesto de 21%, que es el llamado estándar en este caso, salvo para sus excepciones. Imaginemos, Francia, pues pondría FR, tal, ¿no? Alemania, creo, D, 21. Argentina, AR, 0, ¿vale? Es así. Si quisiera hacerlo con 10%, con 4, pues yo tengo que hacer un montón de tablas, así, de esta manera. Esto es, bueno, difícil son los códigos, en Wikipedia están los códigos. Esto es un rollo de que hay que botar un, bueno, un tempo ahí, ¿vale? Con tema de los impuestos. Y con estas tres cosas estamos, ¿vale? Por lo tanto, creamos producto, vamos rápido. Hay 4 tipos de productos en WooCommerce. Simples variables, agrupados y externos. Simple, producto simple. Un ordenador, una cadeira, un pasador, o que sea, un producto. Vendo esto, envío esto. No hay opciones, ¿vale? Producto variable son los que tienen opciones. Por ejemplo, camisola, cor de camisola, talla de camisola. ¿Vale? Puedo elegir. En Amazon son casi todos variables, ¿no? Voy allí a un móvil y hay móvil de 64 GB, de 128, es un producto variable. Producto simple sería móvil, iPhone 14 sin nada, taca, ¿vale? Agrupado, puedo comprar varios productos simples, imaginemos, tengo mesa y cadeiras, y luego tengo comedor, entonces tengo varios productos agrupados ahí. Externos afiliados son básicamente, yo vendo cosas que no están en mi tienda, sino que están en tiendas alleas. Nos vamos a quedar con estos dos, que van a ser los que van a ir de externas vuestras tiendas, casi seguro. Nos, en este caso, vamos a hacer un producto simple. Vendemos un ebook, no tengo variaciones, no tengo opciones. Por lo tanto, ¿qué tengo que saber de mi producto? Hombre, como mínimo un título de producto, una descripción, ainda que sean ahí 4 palabrejas. Está bien tener una buena descripción, que luego nos posiciona un poquillo, ¿vale? En internet. ChatGPT. Sí, ChatGPT nos puede hacer una descripción. No, luego no sé si posicionará bien, pero bueno. No, lo hace muy bien. Sí, es cuestión de tal. Que vos estuvo a top, ¿eh? No sé si viste que el último vídeo que subí en mi YouTube fue un señor allá hablando, que no soy yo, sobre WordPress, irá todo ChatGPT y otra herramienta. Yo estuvo a top, ¿eh? Con eso. Tengo que decir, nunca probé, en todo caso, a posicionar. Pues si vos decides que os fai bien, pues para adelante. Título, descripción. Hombre, precio de producto con su impuesto. Tenemos que saber el precio neto y el impuesto que vamos a aplicar. ¿Qué stock tenemos? Puede ser infinito, como ebook o no. Una imagen, una SOA, ainda que sea. Si tenemos categorías, pues una camisola, categoría camisola, tal, y otras opciones. Con esto nos sobra título, descripción, precio, stock, imagen principal. Vale. ¿Cómo hacemos? De rapidez. En este caso, hay una opción clarísima, productos, engadir nuevo, y lo que vemos es esto de aquí, título principal, allá arriba, o que sea, crea tu tienda online en 10 pasos, la que sea, ¿vale? Aquí, descripción, la descripción longa, vaya aquí arriba, abajo tenemos una parte que pone descripción curta, pero aquí iría descripción longa, aquí abajo vaya descripción curta, tipo de producto, simple, no tengo opciones, ¿vale? Precio, ponemos yo aquí el precio normal. No me caso es virtual y descargable porque es un ebook, ¿vale? Si vos vendedes algo físico, esto no lo marcades. Pues aquí sería donde descargan o ebook, ¿vale? Simplemente. Esto de virtual y descargable, lo que me fai es que no manejo stock. En este caso, SKU es identificador, tú puedes poner un identificador único de cada uno de los productos. Aquí ponemos las galerías, las imágenes. Por ejemplo, una imagen principal que en algún momento se subirá. Ahí está. Y una categoría. ¿Vale? Y con esto publicamos. Y ya teníamos nuestro producto feito. Que no sé si se ve. No, no llegué a ver. ¿Vale? Título, descripción longa. Vimos por ahí abajo, pusimos el precio, pusimos
neste caso descargable, porque é un ebook, pero se non, vos non o poñedes. Puxémoslle o stock, poderíamos poñer, neste caso non hai, pero poderíamos poñer, imaxe, e aí publicamos. Vale? Os produtos variables, que son os que teñen opcións, son máis difíciles, evidentemente, e máis tediosos de crear. Pensade que un produto único só ten un prezo e só ten un stock. O produto variable pues pode ter varios precios e varios stocks por cada unha das variacións. Imaginade, un móvil, pues un móvil pode ter un móvil de 64 GB, non? De memoria de 128, pues un vale 200 euros e outro vale 250. E de un teño 20 unidades e do outro teño 40. E aparte un é de carcasa vermella e de outra negra. Entón, todas esas variacións eu teño que ir configurando as unha a unha, casi como se fora un produto único. Os produtos variables son máis tediosos. Pero bueno, tamén nos deixan ter moitas máis opcións. Vale? Problema dos produtos variables, que crecen exponencialmente as variacións. Imaginades que teñamos cor, tamaño e, metete a saber, outra cousa. Pois se hai tres variacións de cor, catro de tamaño e dúas de, o que sei, tipo de pantalla, pois 3 × 4 × 2. 24 variacións diferentes que habría que ir unha a unha aí configurando. Os produtos variables son moi, non chungos, pero si, vale, tediosos. Os simples son moi fáciles, como podedes ver. E así é como se ve, vale, o resumo do produto. Imaxe principal, título, o seu identificador, prezo, categoría, data de publicación, e non está moi ben, optimizado para SEO, tiene 46 de 100 en rank más. Hace falta que pase ChatGPT por aí. Será por eso, porque... Mal, pero bueno, si tedes mellor optimización SEO, pois mellor. Vale, antes de vender, que non se te multen, xa casi para rematar, xa tivemos unha charla sobre isto aquí, entón isto sabe máis Bárbara que a min, pero hai que ser un pouco cuidadoso o tema do aviso legal, vale, que nos identifique, política de privacidade de como tratamos os datos, as cookies que instalamos, e no caso dunha tenda online ten que ter un cuarto texto legal de termos e condicións de venta, vale? Hai que explicar un pouquiño de que vai o tema. Pasarelas de pago que hai, tipos de devolucións, política de envíos, e dependendo do produto, máis cousas. Se o produto pues, é alimentación, pues, como se envía, que políticas ten, que normativas cumpre, etc. Vale? A ver, hai que intentar... O 100% é difícil chegar moitas veces. O sea, contratemos pues, unha empresa especializada, non só un abogado xeral, senón alguén que saiba desto, que este especializado en tema digital. Se non, pues hombre, máis ou menos somos legais, nos identificamos, como tratamos os datos, que cookies instalamos, vale, listámolas ali, e, bueno, un poquinho como tratamos o... Vale? A parte da venda. Optimizar e traer visitas. Bueno, isto daría para 70 charlas. Espero, e xa para rematar, que a volta do verán teñamos máis, que é un pouco que falaramos no seu día no grupo de Meetup, máis charlas sobre tendas online, vale? Esta era un pouco como para iniciar, ¿no? Para logo poder facer máis cousas. E nos gustaría tamén pues, poder, vamos a decir, que profundizar sobre algúns temas. Es decir, nos temos que ter un e-commerce que vaya ben, que non sea unha cosa lenta e tal. Creo que cando fixéramos o tema, a charla este de como optimizar a web ali en Coruña Bloggers, faláramos, puxer un exemplo de Amazon, ¿no? De que Amazon tiña un estudo de canto perdía, sí, pues a web tardaba, non sei se era un segundo máis ou medio segundo máis, ¿no? Canto perdían de ventas. Pois, hombre, a nosa web ten que ir rápido, vale? Temos que ter un bo deseño da páxina funcional, temos que ter bien aí se temos selectores de variacións, vale, céntrome na tenda online, se temos selectores de variación, ten que ver un bo selector de variacións, un bo botón onde ten que estar, galería, coidar títulos e descripcións como falamos, vale, meter por aí a palabra clave no título principal, nos títulos secundarios, un pouco tal. Hai que intentar que volvan á web, a ver si, bueno, metemos aí en la newsletter e todas estas cousas, e si queredes podes intentar a publicidade online como eu intentei vender o ebook, vale? Porque claro, tiña dúas semanas, desde que, ou menos, unha semana e media, entón dixen, bueno, vamos meter aí uns euros
a intentar vendelo, vale? Que foi o que intentei facer eu desde vendeonline.pro. En fin, xa rematamos. Conclusións. Vemos que con WooCommerce se poden facer mil cousas. Hai moitísimos plugins que complementan WooCommerce. Nos vimos como facer, non, estes despasos, creamos o produto, compramos o dominio, temos WordPress, temos WooCommerce e as cuatro configuracións básicas. Coas cuatro que vimos, temos o produto, online, vendéndose. Porque eu prometo-vos que non fixen máis do que vin aquí, do que mostrei aquí. Podo vos ensinar incluso que plugins están instalados. Agora, a partir de aquí, pues todo o tempo que queramos meter e todos os eventos próximos que tamén podemos facer falando disto. Vale, hai moitos plugins que se poden meter por aquí. E un montón de virguerías que se poden facer coas tendas online. Pero polo momento, aquí chegamos. Vale? Nada máis, pasemos un pouco dos 45 minutos, que foi unha hora, pero podemos comentar algo. Por certo, se queredes o e-book, escanedes eso e poñedes ese código de desconto, tedelo gratis. Así que, nada máis, grazas, e calquera cosa que queredes comentar, aquí estou.